O Boiro segue pagando caro os erros e o Puebla toma e o pulso a preferente. Os de Luís Carro caeron na casa 0 a 1 fronte ao Sigüeiro e os pobrenses venceron en la racha 0 a 2. O Boiro segue sen coñecer a vitoria en Barraña. Unha expulsión do porteiro Juan lastrou todas as aspiracións dos boirenses fronte ao Sigüeiro. O conxunto santiagués levou os tres puntos grazas a un tanto de Diego Fuentes nun contragolpe que foi suficiente para deixar máis tocado ainda o Boiro. Con todo isto, o Boiro saiu valente dominador, pero un balón á espalda da de defensa provocou que Juan forzara a súa saída e terminara golpeando a Diego Fuentes. Falta cartón vermello e os de Barraña con 10. Luis Carro, obrigado, moveu o banquillo e sacrificou o juvenil Mario para dar entrada a Lois Baixopaus. A pesar de estar cun home menos, os locais foron quenes puxaron as oportunidades pero sen sorte. Nos segundos 45 minutos os Boirenses seguiron ben plantados e organizados sobre o verde, pero un córner a favor do Boiro rematou nun contragolpe perfectamente ben trenzado que serviría para que Diago Fuentes apuntillara co 0-1 a un Boiro que segue sen carburar neste inicio ligueiro. Con este resultado os Boirenses sitúanse na parte baixa da táboa con cinco puntos. A vindeira xornada visitarán o Pino, que en marcha segundo nesta preferente. Segundo triunfo consecutivo do Puebla nesta preferente, fixou de forma cómoda ante un Laracha que se viu superado desde o primeiro minuto de encontro. Falcón, con dous goles dignos da súa zurda, foi o home decisivo para un Puebla que gañou 0-2 e logrou a súa primeira vitoria como visitante. O duelo arrancou cos branquiazuis moi superiores, imprimindo moito ritmo ao inicio de encontro, Tal foi así que no minuto 3 Xavi mandou un remate ao traveseiro e na seguinte xogada Falcón poñería o 0-1 cun gol olímpico resultado co que se chegaría ao descanso. Antes do minuto 10 Viturro incluso fallou un penalti. Logo do paso polos vestiarios, Viturro e Santi estiveron a punto de anotar un segundo tanto que chegaría no minuto 53, logo dun zapatazo de Falcón. A pesares dos intentos do Laracha por acercarse no marcador, o pueblo foi quem máis cerca estivo de aumentar a vantaxe pero o el electrónico non se movería do definitivo 0 a 2. Con este triunfo, o Puebla colle aire e sitúase en postos de promoción de ascenso por primeira vez en toda a tempada. Agora mesmo, sitúase con oito puntos. A vindeira xornada recibirán a Fisterra, que actualmente ocupa a terceira praza con dez puntos. Continúa o fútbol na primeira autonómica, onde os equipos da comarca van collendo ritmo e forma. No grupo 2A, o Cidade de Ribeira empatou na casa fronte ao Cordeiro, logo dun frouxo partido dos de Manuel Ángel.